Opa, xentiña da boa. Dous. Hoxe, dous. Dous petiscos con pataca Kennedy, pataca de Galicia. Coidado, Que contento estou. Porque, mirade, hoxe imos aprender a facer dous petiscos, non precisamos nada máis. Pero esta mesma receita, calor convencional, 80, a 200, 100, 180. Así. Esta mesma receita sirve para acompañar outros pratos. Coidado. Unha é unha pataca machucada, que imos torrar ao final ao forno. E outra é unha pataca rechea de anchoa. Esa sí como petisco solo. Sí que é moi importante, por qué? Porque dentro leva unha anchoa. Oye, eu non quero dicir que non poda acompañar, por exemplo, a unha ensalada. Unha ensalada morna con un tomate quedaría moi ben. Pero o petisco da pataca machucada para acompañar carnes, pescados, verduras, si son a grello ou a prancha, mellor. Estás dicindo, de que estás falando, mixeiras? A ver, que queremos ver. Vamos a ver como facemos estas dúas cousiñas. Vai molar moito, E para iso precisamos a pataca de Galicia, a pataca Kennedy. E quen vai a topar a mellor pataca de Galicia? O gran Rafa Durán, pataqueiro como el, non o hai, Pataqueiro panceiro, ten as dúas cousas. Eu tamén. Aí somos solidarios un con outro. Cando chegamos ao sitio, un viste así con patacas e con pan. As dúas cousas. Rafa Durán, por onde andas, compañeiro? Hola, Xoanqui, amigo, oído en Castroverde, chef, provincia de Lugo. Porque se queres patacas, eu veño onde están unha das mellores patacas do mundo, aquí en Lugo. Claro que sí, porque son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Isto recórdame a unha parella que lle di un ao outro: cariño, non me escoitas cando te falo, Unha tortilla de patacas mesmo. Presento vos a Adri, que é aquí de Patacaseiras, un dos responsables xunto ca tua irmán, non? Sí. Que se chama Jessica. Sí. E que a cal lle mandamos un saúdo, Jessica, e que sodes os dous moi novos. Sí. É como alguén tan novo rematou ou está traballando neste negocio. Pois ao final é un pouco que nos ven xa desde que nacemos. Pois nacemos un pouco xa no tema do que é as patacas e criamos, como a quen dice, nesto. E aquí seguides? Sí. Tirando a pé de duro cañón. adiante. Sí. A min o cociñeiro mandoume que levaran unhas boas patacas. Non sei que vai facer con elas, pero quere patacas. Vos tendes patacas aquí. Sí, desde logo que sí. Que patacas lle podemos mandar a Xoanqui? Pois, por exemplo, a Kennedy, por exemplo. Kennedy, que é a que tedes aquí detrás? Sí. Que ten esta pataca de especial? Pois esta pataca é especial polo tema de que valeche tanto como para freír, como para cocer. É unha pataca pois que non tes que... Quer dicir, hai outras patacas que necesitas, por exemplo, unha para freír, outra para cocer. Ao final, con esta, só con levar esta pataca, vale chepe como para freír como para cocer. A Kennedy, esta é a típica patata galega? Sí. Sí? Sí. E que a fai tan especial a parte da terra? Como traballades esta pataca? Pois nada, as patacas sembrase a principio de marzo e nada, despois, pois bueno, van a tratando para o que é a niebla, bueno, hai xente que prefiere non botala, pero bueno, despois pois van a apañan a hora e sirve pois hasta diciembre, máis ou menos. Vale. Cando dices que a tratan para a niebla? Sí, porque, por exemplo, por aquí a niebla chamuzcas. Entonces, pois, a pataca ao final achícase, entonces ten que volver a salir. Entonces intentan botar o que é o sulfato para que non as colla, sí. Entonces así aforran pois, de que a planta non baixe outra vez, non se perda. Que curioso, debe ser pola humidade, o frío tamén, sí, non? Sí, todo un pouco. Recordamos que estamos na provincia de Lugo, en Castroverde. Esta pataca, a ti como che gusta comela? Porque a min gustame saber tamén isto. A min, desde logo, que me gusta máis a frita. Frita? Para mí sí, pero porque me gusta máis as patacas fritas que as cocidas. Pataca frita. Simplemente eso. A como vai o kilo da vosa pataca? Ahora mismo están a 0,50. 0,50. Por favor, isto é un regalo. Xoanqui, váleche esta pataca, sí ou non? Home, vale perfectamente. Váleche? Vale. Pois aí cha mandamos, colla. Lleva. E daba conta dela, vale? Gracias, Rei. Adri. Nada, gracias a vos. Veremos a ver que fai el coa pataca. A ver. Desde Lugo, mandou a pataca. Eso de fun polo aire, vin polo vento.
por aquí pasou hoxe. Xa as teño aquí. Que vou contar da pataca Kennedy? Que non sepa deixar. A ver, que vou contar? Que as teño cocidas xa. É o único que vou contar, porque o resto todos son beneficios. É unha pataca, pois, garantizada para todo. Para frito, para cocido, para facer o vapor. É unha pataca moi rica. E gracias a esta xente, pois temos un material de primeira. E que, cuidado, matou moita fame, a pataquiña. Antes a castaña, despois a pataca, non pode faltar. Eu, cando viaxo moito por aí, sobre todo, pois por a península, non? E xa non dixo fora, xa non dixo. Pero cando vou, por exemplo, ao País Vasco, por aí, que me poñen esa chamancho chuletón. E cando ven sin pataca, no, aquí comes sin pataca, pero é un pecado. Poñer un bistec, unha chuleta aí de 1 kilo, unha pataca. Por aí, 50-50, 50%, é o casamento perfecto. Non podo decir nada máis. Alabo a pataca. Alabo. 6 cocidas. Imos facer 2 petiscos. Un deles, mirade, teño aquí a bandeja de forno. Xa vamos a este é o doado. Porque unha vez que temos a pataca cocida, vamos a coller estas. En cachelo. En cachelo eu falo abrilas así, pola metade, pero ao longo. Vamos as máis pequeniñas. Igual. E esta igual. Esta. Esas 3 ímolas a pelar. Vale, vale e vale. Un garfo, ou 2 garfos, que son moi grandes. E facemos unha cruz. Esperade, por aquí, vedelo mellor. E facemos unha cruz. Por unha parte, así, e por outra parte, machucamos así. Deixamos que, sobre todo, aquí no centro, hai aí como un bache. Vale? Aí, bueno, é así. Abrimos así un pouco. Romper, eso é. Aquí igual. Aí. E aí. E aquí igual. Aí. E aí. Que esa parte central queda aí, porque aí vai se concentrar máis a salsiña. Despois repártese polo medio, polas beiriñas. Eso é. Vale e vale. Xa temos medio chollo feito. Agora, para esta pataca, o único que temos que facer é coller un cunco. Bueno, non me digades que non é doado, E o rico que queda. Isto vai ao forno agora, Un chisquiño de vinagre, unha culleriña. 2 de aceite de oliva. Un pouquiño de romeu. Ervas as que queirades. Un chisquiño de pemento, eu mesturei pemento doce con pemento picante, vale? Un chisquiño de orego. Eu imos á horta porque vou botarlle un chisquiño de perixel fresco. Vine comigo. Non pode faltar. Estamos en Galicia, que non falta o perixel. Vale. Aos peruanos, o coandro. E deixamos a eles o coandro. Ahora, o noso perixel. Non hai horta sin ele, Gran erva. Secamos. Boliña. E veña. Estas patacas probablemente leven un pouquiño máis de forno que as outras. Pero iso, o único que temos que retirar son as outras. Quero enfornar as dúas á vez. Quero montar a bandexa e que vexades como montamos aquí a bandexa cas dúas patacas. Pero si é certo que a mellor esta tarda un pouquiño máis en coller esa cor. Vamos a limpar a ferramenta. Ben, culler. Vamos botarlle un chisquiño máis de aceite de oliva.
sal, que temos sin salgar, e pementa negra. Negra, branca, rosa, combinada, a que quirades. Como se non lle queredes poñer pementa. Eu lle boto prácticamente a todo. É sube o sabor pola arriba dun xeito. Os meus cativiños, os pequenos, estou nos habituando á pementa. Xa comentamos moitas veces, co padal edúcase. E agora encántalle, porque poño a cremiña de verduras que na miña casa cease prácticamente todos os días, non o 100%, pero 90% sí. Entón, chega un momento que hai que darlle diferentes cremas, non? Os cativos para que non se non é monotonía todos os días crema de cabaciña, pois non, un día hai que facer crema de cabaciña, outro día de grelos, outro día temos o mellor unhos fungos e collemos eso cunhos cogomelos e facemos unha crema de cogomelos e agora estou metindo a gracia do picante, un pouquiño picante. Entón, o que fago é emplatarlles, porque eu en prato, e poño a cremiña diante e tal, e dice, bueno, pues vamos a probar as pementas. É como un xogo para eles. Estas son ideas porque a mí me funcionan. Entón, o grado de picante nas pementas tamén non é o mesmo no branco que na negra, non? Entón, diante deles, collo e doulle un par de giros a esa crema de verduras. Eles van collendo esos anaquiños e chistalles moitísimo. Chistalles moitísimo e acostumo, oi, que rico, pues como mola. Non sei, é unha idea que deixo caer. Pero nas cremas, ese último toque, eu adoro, A pimenta para mí parece igual cos vinagres, non sei se cociña sin eles. De feito, nesta chegou ao mellor está cansado xa de ver. Pero é o que hai, é que é así. A cociña é así. Bueno, a ver, non me digades que esta pataca isto xa non ten pinta, non? Bueno, pois aquí temos unha que vaya collendo sabor. Non pasa nada que enchoupa aí un pouquiño. De feito, mola que enchoupe. Eso, vai todo, para dentro. Ben. E ben. E poñemos ca segunda opción. O segundo petisco. Limpamos táboa. Aquí teño o prensapatacas. Gran inventazo. E se non, xa sabedes, Garfo e a machucar. Outro cunquiño para botar as pelas. Aí vai, e ven para cá. Vale. Pelamos esta pataquiña. Aí. Quitamos os ollos, estas cousiñas feas. Importante que non aparezcan, Ben. E ben. Bueno, esta receita tamén, ten a súa historia tamén, facíase moito nos anos 70, creo que incluso que é francesa, o de metelo na manga pasteleira e despois enfornalo, o de secar a pataca ao lume, que é o que imos a facer agora, sen aceite de oliva, imos a secale o primeiro, quitarlle toda a auga que ten. Bueno, mirad unha cousiña, deixademe, vou chiscar un olliño, e solamente voulle quitar a pelar esta pataca e preparala para pasar polo pasador. Veña, ata agora. Ben, pataquiña pelada, prensador de patacas ou garfo, eso como vexades, vale? Pero isto é un invento moi chulo, ademais sale moi ben. Facemos así, con paciencia, e van saindo, vedes? Moi importante, nesta receita. Mirade, outras veces que facemos o puré de pataca, sí que, ainda que queda un anaquiño e demais, pero aquí imos a metelo dentro dunha manga pasteleira. Polo tanto, ten que quedar todo, aí non pode quedar ningún anaco. Se queda algún anaco, non vai a pasar. Así que é importante machucar todo ben. E se non, oye, en vez de isto, que non o tedes, a mellor non o tedes, porque sí que este é un invento, bueno, pero non é raro, pero sí que non é moi común. Pero o pasador de puré, eso sí deberías de telo, Eso sería ideal. Co pasador de puré, ideal. Ahora os hai hasta eléctricos, ese pasador de puré. É dicir, apretas un botonciño e xa el solo vaite pasando, hai que cambiar a pila de vez en cando, pero valen igual. Bueno, vedes, con paciencia. Paciencia, aí sí que vai quedando todo moi desfeitiña. Sempre tardas menos, que con un garfo.
Inda que parezca que non. Aí está. E listo. Témolo. Mira, aquí hai unha parte que xa non aproveito. Esta debe ser un ollo destos interiores que quedan aí, que isto vai para o lixo xa. Moi ben. Imos. Vine para aquí, sin nada de aceite de oliva. Vou poñer no 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Aí vai. Culler de pau e para dentro. Esta pataca agora, a intención é secala. Secala un pouco. Despois xa aportaremos nos a humidade que nos dé a gana. Que vai a ser a humidade con os ovos. Un ovo enteiro e 2 claras. Ben, agora temos nos 6. Vou subir un pouquiño máis, xa que estou aquí. 7, 8. Veña. E así imos remexendo. Parece que non, pero pouco a pouco vai secando esta pataca. Xa temos bastante seca, porque ademais o de cocela sin capel, o interesante, pois é que colle menos auga. Entón, este proceso acórtase moitísimo. Pero moitas veces, eu non sei se vos pasa, pero moitas veces cocemos as patacas e nos quedan as patacas cocidas. Moitas delas, os que teñen porco van polo porco, ou pas jaliñas. Os que non, moitos xa non saben que facer con esa pataca e tal. Pódense miles de cousas, de facer unha ensalada e facela fría de pataca a facer cousas así. Son uns petiscos que eu non estou inventando nada. O da anchoa así, pero o xeito de facela non. O da anchoa, de meterlle a anchoa adentro, sí que aí... Fixo non é igual que vos, cuidado. En vez de unha anchoa codedes e tedes na casa unha latiña de mexillóns, sabedes? En escabeche, por exemplo, uns mexillóns aí picantes e tal, pois facedes a mesma receita que a pataca e dentro colledes un mexillón e lle poñedes dentro. Eu tiña anchoas? Anchoas. Que tedes un berberechillo? Un berberechillo metedes dentro. Con auga de berberecho. ¡Ai, que rico! Oh, mira, ves, xa se nos vai a pinza, eh? Comenzamos xa aquí a... Ben. Unha noz de manteiga. Vou facer así, xa teño empomada, vedes? Entón así quédame despois máis repartidiña, se non vai enteira, eh? Pero se non así tamén reparto un pouco, vedes? Vale. E veña, voltiñas con isto. Buah. Que rico. Vou baixar agora 8, 7, 6, 5, 4. Ben, e traballamos. Mirade, aquí temos que traballar. Ten que formarse unha masa. Vedes que agora está, pois cara, se desfai e tal. Bueno, pois agora sí que temos que traballar aquí hasta que isto, pois hasta amasar. Como a masa, cando facemos a masa das empanadas, pois ten que dar unha textura, unha consistencia prácticamente así. Que non quede ningún anaquiño, que te quede todo ben compactadiño. Eso non é outra cousa que ter paciencia, empezar a darlle voltes así. Eso é. Xa empeza, a trabar. Vale. Un pouquiño máis, un pouquiño bastante máis, isto ten que trabar moitísimo, xa notase. Vedes, xa comeza a cambiar a consistencia, comeza a mesturar o arume, desde logo a manteiga dirán o que queiran, ai, que salen os michelins. Bueno, pois hai que ir a correr despois a fazer un pouco de exercicio, ir a pasar esa... Pero cuidado, como aporta, que saborazo ás salsas, a este tipo de cousiñas, aos peixes. O aceite de oliva é moi rico, pero se botamos un ano de manteiga nunha salsa que facemos nos peixes á grella, o forno, e o polo, coller ese ano de manteiga aquí nas semas dos dedos e metelo por medio da pel, todo por dentro. Que rico. Vale. Xa vamos a botarlle agora un chisquiño de sal e de pimenta e seguimos traballando nela.
sal e un chisquiño de pimenta. Queredes un chisco de noz moscada? Vale, eu non lle botaría. Non por nada, senón porque aí o aceite de anchoa e demais vai quedar un saborcillo moi rico. Bueno, agora retiramos do lume. Fora. Apagamos. Aquí queremos ahora que a pataca se poña morna, que non este moi quente. Por qué? Porque imos empregar os 3 ovos. Os ovos, se está moi quente, callan. E o que queremos é que quede ben mesturado, vale? Os 3 ovos probablemente con 2 chégueme, para esta cantidade. As dúas, un ovo enteiro e a xema de outro ovo. Ben. Imos aló. Temos aquí o lixo, un cunco. E aquí un ovo enteiro. E aquí é que non quero desperdiciar a clara do outro ovo, porque a clara do outro ovo xunto co outro fago unha tortilla un pouquiño máis grande e con menos calorías. E con menos calorías, que é importante. É para sustituir o que falábamos da manteiga, sabedes? Aí está. Fora. Isto, aire. Ben. Garfo. Nada. Un pouquiño. Aquí. E ale. E para dentro. E seguimos traballando. Aí. Ahora sí, volvemos a mesturar. Vou pasar para aquí. Así. Isto, vou quitar aquí fora. Aí, aquí estou máis cómodo. E veña, e seguimos traballando. E daqui, todo isto vai para a manga pasteleira. Primeiro vamos a mesturar ben, todo este ovo dentro da pataca. Que ben ule. Isto xa se come así, directamente. Eso é como unha tortilla, non? Que estás facendo. Pouco feita. Prácticamente, sí, non pensar eu neso, pero sí. Tortilla de pataca. Facemos unha torrada ahora mesmo aí, se deixamos máis mesturado, ten que quedar mellor. Vale, chiscamos un olliño. Deixade a mí que mesture todo isto ben, que incorpore, que se quede ben integradiño, e vémonos agora. Xa teño dentro, Untuosidade perfecta. Quedero probar. Lástima non colle da para facer chiste, da. Bueno, aceite de oliva ou papel de enfornar. Vamos a ser prácticos e cuidar o medio ambiente. Mirade, aquí si colledes o aceite das anchoas e facedes isto que estou facendo, pero co aceite das anchoas. Vale, eu non o fixen, vou dicir por qué, porque pode aromatizar o resto das patacas, pero o lógico que facedes vosotros é facer a mesma bandexa solamente cas anchoas. Entonces usade ese aceite, vale? Incluso, pois eso, podemos incluso mesturar un pouquiño co puré en vez de meterlle a manteiga, ou non, meterlle a manteiga e despois meterlle unha cullerada de aceite das anchoas. Queda toda a pataca aromatizada con un sabor espectacular. Repito, das boas. Vale, xa sei que hai moita oferta por aí en anchoas, pero bueno, neste caso, home, é unha pataquiña das nosas, hai que darlle categoría. E para darlle categoría, as boas. Mirade, e agora facemos aquí, vamos a empezar por aquí, unha base. Ben. Aí. Collemos unha anchoiña. Facemos así, enroscamos un pouquiño e a metemos aquí, no centro. E agora seguimos tapando, vale?
e vai a quedar aí dentro. Algún dirá, bueno, fai falta pan nesta receita, verdad? Si por min e dixo, sí, por que non? Unha, védelo xeito, non? Doado de facer, bueno, xa veredes cando salga isto do forno. A pola segunda. Hola, veciño. Home, Isa, mi madriña. Que tal? Vaya fuciño tes, mi madriña. Cantas patacas vexo, xa gastache las miñas. Gasteinas? Todas, Moi claro. ben. Chegou pa unha tortilla, tampouco outra vixeches tanto. Bueno, non che iba a traer un quintal de patacas, a ver. Na casa somos pataqueiros, Sabes que che traio hoxe unha adiviña? Unha adiviña? Si, vou a deixar para o final, porque primeiro quero che contar un chiste de patacas. Conta, oiches? a ver se superas a Rafa. A ver se o sabes. Mira, estos eran dous amigos e dille un ao outro. Oiches, xa quitei o carné de manipulador de alimentos. E dille o outro, ai, xa como che vai? E dille, estupendo, xa teño as patacas totalmente en contra das cebolas. Que che parece? Ai, que risas. É moi bon. Oi, ti con Rafa Durán, eu non sei, andades a pré, verdad? Si, facíamos equipo aí. Facíades un equipo, mi madriña querida. Estas anchoas donde van, lojo, eh? Mira, ven para aquí, vas manchar os dedos. Aí poñendo sí, cos dedos aí moi As tal. anchoas son fonte natural de omega 3, sabías? Como outro día o médico. Sí. É que, a ver, sempre pensamos no salmón, nos froitos secos, no aguacate, oiches? Efectivamente. Aí que agora está moito de moda. Viches o que acabo de facer? Sí. Pois veña, van facendo iso, vai poñendo aí, Pero- que despois vou pechando por enriba. Pois as anchoas tamén son fonte de omega 3 moi boas, Mira, todo peixe prácticamente. Ai, pero estas son boas, oiches, teñen pouca espiña. Amiga, aí é onde se ven cando unha anchoa. Amiga, mira. Hai xente que lle chama pelos a esas espiñas, Bueno, son peliños, espiñas. sí, peliños ou espiniñas. Espiniñas, pero A mí- parecen, a verdade que Pero parecen. canto menos pelo, menos espiña, mellor enchoa, Sí, tamén, A oiches. esta, porque estás contadas, que senón xa che Pero mira, faltaba unha. Xa che digo. Non fastidies, cantas queda? Unha, dúas, tres, veña, vai. Estou bebeando xa. Bueno, vou facer aquí unha sin anchoa dentro. Mira, Se o fajo así, pois- vedes? Sin anchoa. Non, non, que non esta era sin como, anchoa. non, botelle anchoa. Que non me quedan. Bote aí, Mira, as as tres anchoas, aí. dis que xa as comían, oiches, os fenicios e os egipcios. Ai, sí. Antes, sí, Esta xente era moi lista. Escoita, pero facían así en salazón, porque a anchoa, a ver, Claro, para aguantar. para Ai, mira, contar, que tes facían en dúas. salazón. Hai Hai sorpresa. Ai, que ben, pois vou facer pois outra unha pa máis. min. Non fajas máis que non che chega a pataca. Sí que me Esta xa... xa che di unha... É tremendo, Non che vai Ti chegar. por papala, non? Outro día xa me jodiches non sei Xa, cantos vou probar. kilos de mexillóns. Porque estaba aquí, tiña 3 kilos de mexillóns e ao final apareceu un. Boísimo. Donde está? Bueno, conto che adiviña A e ver, marcho. canta. Mira, vamos a ver, estamos facendo moitas matemáticas, a nena máis eu. E agora, a ver, a nena, a miña Irene, ten 11 patacas 11. e ten 7 amiguitas para comer á mesa. Ben. Como reparto 11 patacas para 7 nenas? Cortando, En cachiños pequenos. en cachiños, para as frititas e xa está unha mandolina. Non dan 11 patacas para 7 nenas, todas iguales. Todas iguales. Os cachiños 11%. iguales. Irene, dalle a cabeza, traballa a Eu xa cabeza. sei como facer. Tes 11 patacas, non? E 7 nenas. E vas cociñar ti? Sí. 4 xa as fastidias ti. Xa quedamos a pre, coñecendo como se coñece, vou petiscar, non que va. Pero que tes aí na manja, faz un puré. Amiga! Faz un puré e comen todas, oiches o que queiran. Sí, Veña, señor. marcho. Xa está, xa acabamos as anchoas. Ala, Ahora xa graciñas, podo graciña. marchar. Ois, ven cando queiras, Veña, chao. Chao. Bueno, vedelo conto, non? Xa vedes, con un ancho a menos. Pero vedes como é. Ora, imaginade como queda isto por... Eso como queda de petisco. Cando empezamos aquí o bocado, cuidado, vais notar a que non leva anchoa, Van a ir un par delas. Vou terminar, vou rematar de facelas. E queda meterme no forno, nada máis. Para vosotros, é o chisquiño deste ollo. Para min, aproximadamente, un enfornado de 10 minutos, máis ou menos. Ata agora. Yam. E petiscamos con patacas. Por unha banda, cortamos as patacas pola metade e machucámolas cun garfo. Cubrímolas cun adobo feito con aceite de oliva, vinagre, pemento doce e picante, romeu, tomiño, perexil, sal e pementa. Por outra banda, nunha tarteira secamos as patacas feitas puré. Engadimos a manteiga, salpementamos e fora do lume
Incorporamos os ovos. Mesturamos ben e metemos dentro dunha manga pasteleira. Facemos os pastéis de pataca coa anchoa dentro e enfornamos xunto coas outras patacas durante uns 15 minutos a 200 grados. Empratamos e listo para comer. Pois pataquiña de Galicia. A min hasta me dá vergoña, non? Falar dela, porque eu penso que se hai algo que nos representa, de verdad, falamos da castaña, falamos do grelo, falamos do polvo, falamos das carnes que temos, falamos dos produtos de mar, pero sí que hai algo que está en todas as casas, e sí que gracias a ela subsiste moita xente, pois eso é a pataca. Aquí a fixemos xa de moitas formas e non vamos a parar de facelas. Ainda estábamos lembrando ahora cunha compañeira, oi, tal, recordas aquela vez que fixemos tamén carne picada e todo por fora, un pastel de pataca, con puré de pataca tamén impresionante, as patacas recheas. Digo para que teñan o súa protagonista, igual que neste prato. Non deixedes de facelo. Lembrade que estes petiscos recheos, prácticamente o que queirades, podes enchelo. Co que queirades. Decíame esta compañera tamén con queixo. Vale perfectamente. Se é do país, mellor. E despois isto para tomar así ou acompañando aquela carne, a calquera peixe, se a grella mellor. A mí me falta un vasiño de viño do país, un aniquiño de pan e listo para comer. Un biquiño, unha tarta e ata outro día. Chao.